Seguimos no faladoiro, xe acompañan nos Milagros Soteros xos Antonio Perozo e Arturo Maneiro. Toca falar agora do debate do Estado da Autonomía que hoxe vivía a súa segunda xornada. Por primeira vez os grupos parlamentarios teñen un día, tiveron un día para negociar as propostas de resolución que se van votar mañá. Esta tarde había reunión PP-PSOE, así que veremos en que queda todo ese asunto. Pero se vos parece, empezar eh, falando eh, pues, do que foron esas primeiras horas de, de debate. Sei que estivestes moi atentos <laughs> o que se decía na, na Cámara e o que vos pregunto xa para empezar é quen vos gustou máis. Se feijó, Pui, Méndez Romeu, Beiras ou Jorquera? A ver, mira, Grosotero, que pensa? A ver se si o ten claro. Sí, eu o teño claro. A mí, a mí gustoume o presidente, o presidente Feijó, e gustoume o portavoz do Pedro Puy. Eh, non me gustou eh, Jorquera, non me gustou Beiras, nada, e non me gustou para nada eh, ninguna outra... Vamos, Mende Romeu tampouco. Mende tampoco. Romeu tampoco porque... Eh, xa non, me digo, xa non digo tanto no que podrían decir que hai cousas que, que se poden coincidir e que se poden... É o tono, é a forma, é o sentido de hacer parlamento. É que eu penso que unha persoa que fala ladrando, con perdón, e non digo que en ladrou, digo que moitos ladraron, para mí xa o contido do que di perde moitísimo interés. Bueno, Milagroso ten bastante claro. A ver, Arturo, Eu tamén o teño bastante claro que dicir, nestes debates moitas veces creo que se o cometido outras veces a única persona que vexo que ten peso e que di as cousas exactamente é o presidente Fijó quizá porque tamén ten a responsabilidade de gobernar, non pode salir ali a decir outro tipo de cousas e moitas veces digo se si Mende Romeu, por exemplo, por poñer un caso de a persoa que me parece máis seria dentro do resto dos grupos, estivese gobernando probablemente faría o mesmo que está facendo o Feijó e lle está votando en cara unha serie de cousas. A mí me parece que eh, o debate da de, de autonomía este, eh, Feijó é o que é máis serio nese plantexamento, porque o que ten que analizar a situación e ten que presentar unhas propostas e os restos dos grupos, pois, o que teñen é que ir contra o presidente fijó contra a está gobernando e intentar desgastalo o máximo posible. O sea, que é o guión, no? claro, e dai non se pode sair. E logo hai outro grupo ali no Parlamento que desgraciadamente bueno, pues, representa quizá unha parte da sociedade pero que está facendo un fraco favor a política e ao Parlamento. No? E, bueno, e a democracia. Pues, e a democracia. E creo que é necesario... Bueno, falas de AGUE, entendo. Estou falando de AGUE e de e como digo, do noso Pepito Grillo, que decir que que hai aí un, un personaxe que o que quere é montar o espectáculo, non quere resolver ningún problema, nin aportar nada, simplemente montar espectáculo e que estén pendiente del, e casi e, e deberíamos nos auto autosilenciarnos sobre o tema de Beiras. Creo que o Parlamento de Galicia merece ter xente ali que esté realmente preocupada por Galicia, que esté presentando eh, as súas eh, as suas, diríamos, iniciativas para resolver os problemas e con certa seriedade. Ainda, eu, a mí me parece bastante respetable Mende Romeu, me parece unha persona seria, ainda que onde estuvo un pouco eh, demasiado... Nervios. Sí, ou no. quizá demasiado agresivo en algunhas cousas. A né? ver, ti como veches a Mende Romeu? Bueno, eu pero... no, eh, vou decir, decir como vin eh, o debate. Eu son moi partidario dos debates do Estado das Autonomías, dos Estados dos Concellos, do Estado da Nación, do Estado do Estado. Do estado. E un debate do Estado de. E estes debates acabaron converténdose en un debate eh, estériles absolutamente. Eu empezaría, porque onte, onte a min é a, é a vez dos debates do Estado da Autonomía no que vin máis inseguro a, ao presidente. Si, sí, curiosamente, eu vin como, incluso como cansado sin, como venio a, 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 a facer o trámite. Logo xa podremos ensuiciar os outros. De logo, eu, a min a actitude que ten Beira eh, é unha actitude que me parece histriónica, que non, que non, que non busca máis que, que un titular aos periódicos. Eh, Jorquera me pareceu que estivo relativamente ben, o sea, que tiene experiencia, que tiene tablas, eh, o tablas, se ve que o Parlamento Español eh, pues, uh -huh. lle dio unha gran experiencia, e en o caso de, de Méndez Romeu, claro, eu non podo decir moito de Méndez Romeu, porque eu a José Luis o coñezo de moito tempo, sempre, sempre pensei que, que es, es, é, un gran parlamentario, que es un, que é un un, un bo político, sempre tiven esa, esa percepción dele, que me pareció sempre que non estaba suficientemente aproveitado dentro do, do Partido Socialista, ni no Parlamento, ni nas actividades que, que tivo, incluso a consellería que tivo foi unha consellería, vamos a chamarlle gris, non? Eh, E entón, pois pues a mí non me sorprendeu a actuación que fixon e, e francamente gustoume porque e, a cambiou a a dinámica do da, da oposición que viña facendo o Partido uh -huh. Socialista, non? Lo cual non quer decir que, no, que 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 de, de, de teña ganada contra contra as actuacións anteriores de Pachi, pero si sí me pareceu unha argumentación dunha forma diferente de argumentar, uh -huh. unha forma diferente de de tender la mano e unha forma diferente de facer de facer proposta, pero indo ao tema que por el que empezaba a miña intervención. É dicir, o que tiña que facer o presidente en un debate do estado da nación ou do estado de da autonomía, neste caso, o que tiña que empezar eu, eu creo, coito que tiña que ser presentar o que do debate anterior ou actual todas as propostas de resolución que se aprobaron no debate anterior, traer o que se fixo. É dicir, porque o debate que debería ser o debate do estado da, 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 autonomía, do estado do país, de como está Galicia, como está, que debería ser o debate de como está e non de o que imos facer, porque isto convertese nun goberno de el goberno de nos faremos. Nos faremos, nos faremos, nos faremos, pero en este momento Cuando se chega a un debate do estado de autonomía, o que hay que decir, Autonomía está, sí, e autonomía está que tenemos 125.000 parados máis que cando chegou Feijó al, al, al gobierno, que Antón era culpa de Zapatero, agora non é culpa de Rajoy. Debe ser de verseñala circunstancia que estamos a la cola eh de bienestar nos pa somos o terceiro pola cola na lista das autonomías, tal, que estamos nuna en encrucillada mmm, grave, que perdemos eh as caixas, que en fin, todo eso. Que estar na tribuna. No, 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 tiña que estar na tribuna, no, é dicir, tiña, tiñamos que decir, vamos a falar de estos temas que son realmente son los temas que tal. No, eu chego e digo, "Oiga, señores, vou ir regalar 7 euros todos os meses" a, a, a eso, los ciudadanos eso que no, zapatero pero no, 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 no 400, pero vamos sí, a ver, sí, no a 400 verdad, no, pero vamos a ver. Arturo, sí, Arturo, eu mira, é eh, zapatero o fixo así, mal feito. Chegaron as votaciones, a xente non o votou e zapatero está na súa casa. Pero que non dixo que vai regalar 8 ter. no, é que dixo que vamos vamos a baixar, pero rematamos. Vamos a <coughs> rematamos, a baixar o IRPF todo estado Todo, todo, vamos a baixar o IRPF a los que ganen menos de 17.700 euros Vale Vale, estupendo. Pero díganme ustedes dónde nos vais a recortar luego, porque esos millones, suponiendo que es esa millón, os que vais a desear, Porque se si son 7 de cada 10 cidadáns galegos Os que van a recibir ese beneficio de 83 euros a la Habana Que manda truco de la Habana El recorte, quando nos subieron la luz, nos subieron el gas Pero é no que... padre no, va a ir allí Bien, bien, es para decir aquí, no, aquí, aquí Es decir, no. o, que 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 facer, o, que, o que tiñe que facer O que ver, o que facer Le rematamos, a ver, rematamos Eu que digo que este debate se convierte en debates de nos faremos Mientras que tiña que ser o debate de nos fixemos Non o debate de nos faremos Eso, una E dúas Claro, Rápido. la situación, e volvemos ao de antes, de antes da publicidade. que por lo que loitaron onte todos os parlamentarios que subiron á tribuna, a ver quen daba el titular máis interesante para cubrir ose nos medios de comunicación, ose ou onte. E, al final, el presidente fijou, acabou facendo un anuncio de Gádiz. O sea, decir, me alegro porque el tema de Itaco Colleu o anuncio de Gádiz e convertiu o Parlamento nunha plataforma publicitaria de una cadena de supermercados. manda trucos de La Habana. Nunca visto decir, antes. Beiras perfectamente. No, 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 Podría no, me confundas. Hacer... Que yo, eh, que, eh, a ver se si te manchamos para facer yo argumentario decirlo... a Beiras, ¿eh? <laughs> no, hombre, no, pero, que non necesitas, decirlo, que, no es hacer... no necesitas. Acabó, eh, acabó, eh, acabó, acabó sí, o debate parlamentario nun, a, nun, nun anuncio dunha cadena de supermercados con todo mi afecto, cariño e respeto. Está, está, está discutamos como galegos. A ver, Milagro Sotelo. Estás intentando facer o que le acusas a eles de buscar o titular a la frase redonda. No, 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 yo no estoy buscando ningún titular porque yo Eu non son, eu non son, o mesmo caso. Eu non son ninguén e eles son representantes dos cidadanos caso. de Galicia. Eu quero quero decir unha cosa, vamos ser. O debate o debate do estado da autonomía eh, non é un debate no que de, teña que despertarse expectativas. E ademais me parece que é moi sorprendente que se espere que un un debate de Estado de Autonomía saian cousas novas, distintas, porque o Parlamento está funcionando todas as semanas todas as semanas, todos os meses, constantemente con intervencións do presidente, con intervencións dos parlamentarios. Dizer, que podíamos dicir prácticamente que o Estado de Autonomía é unha especie de resume de toda a actividade parlamentaria de un ano. Debería non ten... Debería de ser, pero é que non o é. Non, non, de resume. É por... que non o sí. é. é porque no. é o mesmo que din durante todos os días e todas no. as semanas se di nun, nun debate televisado. Pero iso se di habitualmente. Pero é que en, non, non é, Arturo, sí, non é un debate, non é entón, un debate do Estado. Entón, como a noticia? Se tis no, que no, sí, no, no, que non... Non, no, claro, non é un debate do Estado. Claro. Eu claro, digo que debate, os debates no Parlamento son frecuentes, as preguntas Todos son días. constantes, a, a petición días. de, eh, digamos, responsabilidade constante, o malo é que se concentre, se espere que nun debate dun día, primeiro, que a xente non atende todo, é moi difícil estar atento a todo o que di, e me foi moita gracia que... É que non fixo mención a tal, non? Home, hai 50.000 cosas as que non se poden facer mención porque senón estarías 4 días falando do tema, non? pero a me parece que non hai que esperar tanto dun debate de autonomía simplemente bueno, porque é algo que se fai como resume de toda unha actividade parlamentaria do ano e se empzoou que se f fixo máis A ver miragros eu penso que é imposible non é que se sea difícil que é imposible que que a todas as persoas que están a todas as persoas que están escoitando de todos os partidos políticos un debate deste tipo lle vaya a gustar porque diga o que diga cada un dos partidos a singularmente o presidente vanlle dicir que non dixo a outra cousa. Si a dixo porque non tiña que decila e se si non a dixo porque parecía mentira que na dixese. Entón, pois, é es que, é que non se pode... É, un, é, efectivamente un episodio máis da marcha dun país que non ten que, que verse dese xeito. É que dixo, é que lle faltou, é que non dixo diste que estaba cansado, eu, eu supoño que estará, ten que estar, como non vai estar, no, ten que digo, estar cansado. O atopei, que... o atopei, o atopei, milagro, que eu atopei, eu supoño que está cansado, O, o atopei claro. baixo vais, que en outros no, debates. eu, en eu, eu rebates, supoño que cansado eh, está, no. está cansado porque fai moitas cousas, eh, bueno, e fixo sí, moitas no, cousas no, por Galicia, via, por eso está cansado. Viaxar, viaxar, via, carai, e aparecer en os medios de comunicación fa, fa, madrileños pero Claro, pero é que bastante. ten que viajar para de claro. a Gal, conocer sí. Galicia, porque se non non estamos nós no, ali na puntiña do noroeste de España, non no no nos coñece no, ningun, estamos lo peor, en o peor No, lo es que lo en Finisterre, metemos peor fitero, es que estamos na cola das autonomías. Bueno, entras, pero vamos, eu digo, por exemplo, breve, breve, vamos a ver, eh tema breve. temas importantes, é decir, como pode facerse un se pode facer un debate do estado da autonomía, que es, es como estamos falando do estado da autonomía, do estado de Galicia, estado de Galicia. Como está Galicia? E que Para nada, o presidente faga misión a... de la situación. No, no si sí, sí, ser un parlamentario. Claro. No, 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 entro a ser un parlamentario, entro como eu como cidadano que estaba frente ao televisor. No, porque qué onde cometí o erro de non aquí ir no ir aí. Eh, eh estás no, no, como estou como cidadano con sentido político, con sentido crítico e analista político. E como e como cidadano e como analista, no puedo entender co presidente de o meu presidente, que é o presidente de Galicia, eh? O presidente que está rixindo os destinos deste de país, eh? Bien, mal o o o regular, chegue a explicar como está eh, o estado da autonomía e non faga ningunha referencia A lo que está sucediendo con Nova Galicia Banco, con la economía del país, que no haga ninguna referencia a los 120.000, 25.000 parados más que tenemos, que no haga ninguna referencia pues sí, a los referencia. contratos sí. de Pero pm referencia, Referencias en el aire. Fiso divagaciones, fiso. divagaciones, divagaciones. Total. Y luego, no, no, llega divagaciones, oposición. No. luego llega oposición sí, referencia no. a todos aquellos aspectos importantes de Galicia. No, eh, no. Eh, no. Eh, faló de todo eso. No, no, faló que, eso. Que, sí, que nada. Faló, que para sí. nada. Vamos para a tener que buscar el papel otra vez. tuvo dos horas falando. é que tamén sí, falou, é que non se pode claro falar falou, de todas esas cousas, o sea, polo miudo, que falou, pero, sí, polo miúdo dúas horas. Estuvo dúas horas falando, eh, milagros, eh, tratando de sacar chisteras que non tiña, o sea, pero, sacando sacar coellos que, que non tiña. Mira, antes de no, que fora o debate parlamentario, sí. recordo que Yolanda Díaz e alguna sí. máis parlamentaria se dixo, no, mañana fijo nos vai a, a, pintar a Alicia en el País de las Maravillas, Opa. o sea, se tiñan predisposto todo, xa independientemente de lo que diga. Pero bueno, porque otro, la política de otro, comunicación que están haciendo ya de Galicia es una pista Otro dato, otro dato que se va a decir. O bloque presentou hoxe 50 propostas que xa tiña preparadas. A, no, 50 as fixo despois do debate. E outras 50 as tiña xa preparadas, claro, claro. independientemente do que dixera no debate. Dizer, Pero é que, que as eso... propostas de resolución non teñen que estar, non teñen que estar, non, te, non, non están de, teñen que estar de acordo con o con el discurso. Las, las propostas de resolución son propostas que fan sí, os partidos e sí, que se preparan previamente. De acordo, de acordo, de acordo, a... Como? Hombre, eh, pero so, como o funcionamento parlamentario, parlamentario son propostas que se preparan para levar por moitos días, non é así, pero agora gardamos, no agora gardamos. No ah, Mete debaixo por aquí, milagros, rápidamente, creo que non se deixa. No, digo, digo que que amosa un xeito de facer as cousas, digo que en en calquera caso eu non estuven, realmente non estuven toda, todo o tempo pendente de, do televisor para ver exactamente todo o que decía o noso presidente, e todo o que decían os demais, todo o tempo, non estuven. Pero eu escoiteille, escoitei falar de todas estas cousas, outra cousa diferente é polo miúdo, polo miúdo se fala cada día. Eh claro, se si tides que o presidente tiña que falar de todas as cousas entre paréntesis que non fixo eso é unha trampa tamén. O no, presidente no, no, no. ten que falar digo, de, de, das cousas de, el, el, el que non falo, se, Eu falo milagro de cousas realmente importante. El tiña que chegar ali e explicar por que Nova Galicia Banco está en la situación que está, que pero no Pero vamos explicó. a ver, pero o si sea, hubo, día que que se allí, pero no hubo día, una comisión, que eh, pero, pero que, que, ah, no una una de investigación, pero ¿cómo puedes decir bueno, eso? Pero, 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 que pero, perece, tempo, es, ¿no? claro, meses, pero, pero, en pero, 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 Si sí, todo depende do de que tema, o diga el debate de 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 estado autonómico, no, entonces todo o que fixeron antes no. os parlamentarios que pasa que non se sabe para que traballaron os parlamentarios saber en como está nova caixa de goberno, ese goberno que vai quedar aí conta. Vos agardades acordos, ¿cómo? vos agardades que mañá teiamos acordos, pero que si podamos falar no de acordo. Pero si no non estamos nós aquí de no, so laménto. Vamos a ver, hubo unha cosa unha cousa que por exemplo, bueno, pe eu creo que entendí e que entendo que que creo que pode dar un pequeno siro eh, nesta situación de, vamos, de equipación e de bronca, porque eu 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 non son partidario de la bronca parlamentaria, eu non son partidario, eu creo que o parlamento debe ser un lugar para parlamentar e para chegar a acordos, teñas maioría absoluta ou non a teña. O a parlamento que non pode ser Eh, por exemplo, o tema da proposta de, de, que, que fai o, Partido Socialista, non? De respecto ao paro, plan de emprego, eh, e banco. que o Nova Galicia Banco, que Galicia Banco, siga sendo un ente con non un, un, banco como din Jorquera, o banco público. Con, un, un público, nacional galego, non sei, sé, le gaitas desta de que se si le poñes Banco Nacional Galego, xa <laughs> sabe que es BNG, o sea, Banco Nacional Galego, BNG Xa, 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 Bueno, sí, dirección, no. Yo digo que se vai que bueno que se que se sigan tomando las decisiones en Galicia como poder siga estando en Galicia esta Va por aí. Yo bueno, creo que aí pode pues, estar. Lo que pasa é que Feijó onte si fixo como, como siempre, siempre como cosas, como, como é obriga, como é, como é obriga de do presidente é tender la man, é decir que tal, pero tende a man e cando xa van a dar, a retira. Entén, por eso bueno, vamos a ver que com, pasa. Con prevención. A ver, Milagros e Arturo. Eu, eh, eu desexaría que chegasen, eu desexaría que chegasen algún acordo, que penso que sería importante, ainda que fose de mínimos, penso que sería importante chegar a algún acordo. Pero claro, eso de que tende a man e a retira, claro, si che van morder, eu tamén a no, retiraría. No, no, caso, no, no, caso, <laughs> caso, no, caso do, no caso de, de, de Bender Romeo, non lle mordeu, simplemente lle dixo que tenemos que ir a máis, non, non a mínimos, que temos que ir a máis tanto no tema do paro, bueno, como no tema pues da financiación, como tal, tal, Agora, eso sí, se si se la atiendes a, a Beira, xa sabes que te vai dar un muerdo. E si se la atiendes a, a Jorquera, pode pasar de todo, según por veña, eso, según veña, eso. según a veña ver, Arturo, o tempo. E ¿Sí? outra cosa, perdón, no, unha no, cosa no. máis que, que eu apreciei onte e que veño apreciando. E é a sintonía que pretende Beiras co Vénega. Este acercamento de Aje ao Vénega. É dicir, Eh, te inicia compartas si, palabras donde, si, do voceiro, si, pero isto empieza a estar xa en clave. Eleccións eh, europeas e eleccións municipais. Ah, Ollo, pues, atentos. Obvio. Ollo, piollo. Atentos, a ver Arturo, ti esperas a Ah, no, a mí me parece que sería unha boa mensaxe enviar a a Galicia, por lo menos da da boa imaxe do Parlamento que houvese algún acordo, non moitos acordos non pode haber non porque son, son cousas extrañas, que non creo que dependa da Xunta de Galicia se non va a Caixa Galicia ou non Banco Galicia Como que non, Arturo? Deixa falar. Quién fixe de... unha lei para para difundar o eh... casino no o Parlamento? Non depende. Non depende da Xunta de Galicia porque incluso máis tampouco, casi non depende do Banco de España. O sea que estamos o estamos que estamos de... en Europa. Entón non depende daí, de por tanto, no, eso non é. e como iso moitas outras cousas, pero si sí, hai asuntos que se poden que se poden chegar a acordos. O que pasa é que os partidos políticos moitas veces aínda que vexan que é necesario, que é razonable, que é convinte por cuestións de estrategia non poden chegar a acordos grupos. ¿sí? É, a política é así, sí. e os grupos parlamentarios pues... son así, e non hai nada que facer, pero sería boa imaxe, por lo menos 4 ou 5 catro cinco acordos. Bueno, unha das propostas esa, do PP esa, esa, é a da reducción de deputados, sí, mira, eh, digo que aí así non esperaremos acordo porque non non no houbo previamente, non había consenso. Esa, esa estaría fantástica. Eu ese acordo. Eu ti apoiaría, ese creo, que Se iniciaran xa os. procedimentos Eu coido que non. Vamos ver. Eu creo que reducir o Parlamento. Estou pechando, eh? Sí, así que moi brevemente. Eu creo que reducir o Parlamento é reducir a democracia. Oh, o Parlamento, si, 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 si. É non é las proporcións. Eso é un slogan irracional. Es absolutamente irracional, irracional pero es cierto decir que eh, es, de, como de, decir, eh, es tan irracional Arturo como un que te acabas de decir que la política es así, como cuando falas con los futbolistas y dicen no, es que el deporte es así. No bueno, digo la política no es, políticos, es así. políticos son así, no pueden no, apoyar algo, no, no, ainda no, que estén no. de acuerdo. eso se si o partido político son que non poden apoiar algo en que estén de acordo, ese palito partido político non pode ser ni representante dos cidadanos, ni representante pues son, de nada. Así está eso, no Parlamento, non ten non te, non te pues máis que mirar. No, Esto estou pues, de acordo, pero non o podo apoiar, o no, sinto moito. Si estou de acordo teño que apoiar, no, si non no, e estoy... se si non, no, si non renuncia estar vostede representándonos. Pero que tines un home maior e da política, sí, sabes que eso no, non é pero así. No conformista. Pero pero, pero, pero maior, no, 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 la política e non A ver, Milagro sí que apoiaría a reducción del de <laughs> absolutamente. Yo no. <laughs> absolutamente, penso que evidentemente teria que facerse respeitando as, as proporcións, eh non de calquera xeito, pero pero penso e sobre todo algúns algúns dos políticos tanto a nivel local como a nivel de español onde vemos a cantidad de diputados que faltan e faltan e faltan as sesións, sen pois pues que non debe pero ser que señor ten Señores, que los que los pues... multen e si que los voten fora, o as sea, simplemente, no, o sea, no, no, éste, no, que se ace. Vas... Eu creo que hai que facer unha lei de traballo, entón, unha lei no, de traballo no, no, no Parlamento, as para que non funcionen as cousas, o mellor que se pode facer é que sexan de moitas persoas. No, claro, non é falt, non é preciso que sexan de tan Para tantos. que unha cousa non funcione, crea unha comisión. Por Eso é <laughs> es que me. A que ver, máis persoas, A ver, Arturo, ti apoiarías? Non, non, a reducción de diputados digo. Totalmente, desde sempre estuve a favor de ese tipo de reducións que Aquí en Madrid en todos os lados, que temos exceso exceso de representantes, e moitas veces os representantes tiveron tamén que ser moitos para dar satisfacción ás as aspiracións de tantas provincias como temos e de tantos partidos, e ainda hai moitos que quedan fora. Pero, ver pero ver temos que ter en neste momento, neste momento de crise, as institucións teñen tamén que dar un exemplo, é dicir, en lugar de 60 sí. ou pero, 70 pero podemos estar a metar cousas que non funcionan, reduzcamos por exemplo, pois pues, ...o Tribunal de Contas ⁇ Eh, para que queremos o Tribunal de contas? Un tribunal que non funciona, que vai con seis anos de Entre retraso Entre outras cosas porque me dá impresión que o Tribunal de contas ejemplo, está está no estatuto, no estatuto de autonomía non se pode Bien. desfacer. É a reducción sí. de parlamentarios está no estatuto de autonomía sí. que se pode y facer. E aumento que xa o abolindo Fraga, que un momento en el que le interesaba al Partido Popular e tener en vez de 71 75 y subimos, 75. Pues ahora 60, no 75 e subimos ao no. 75. Agora lle interesa ter 61 en vez de 75, que interesa nada a ver se si son quen de conseguir. e un xa dixe nesta mesa, isto se bebe, bebe un pouco de auga, ver, de a bueno, a veremos que pasa mañá con esa proposta e as demais que se que se voten e xa comentaremos aquí, por suposto na mesa hoxe, deixámolo así. Moitísimas grazas a Milagros, a Perozo e Arturo. a Arturo, grazas aos tres como sempre por aceptar o noso convite. Como é ve, para min un placer verbos. Grazas a todos por seguirnos tamén un día máis. Volvemos mañá, a hora de sempre, para analizar, como sempre, as noticias que deixa o día.